Bem, pois, boa tarde. Moi agradecido tamén a todas as persoas aquí presentes e a asociación Montana Estrela tamén por, máis unha vez, acollerme a min, porque xa teño ido aquí últimamente, en unha outra ocasión, e, sobre todo, acoller agora pois, este proxecto de Sermos Galiza, porque é algo que trascende o individual, non? Este é un proxecto colectivo, un proxecto para o conxunto de todos. E, desde logo, alegrame moito xa que xurxo dese tantas ideas e que me quitase algunhas das que eu tiña pensado dicir, porque estando xa tamén con un público aquí tan amigado e tan selecto, pois, quería facer outro tipo de consideración, xa aproveito que xa xurxo explicou bastante ben o proxecto para facer algunhas outras consideracións. Con todo, sumaríame ao que a unha das últimas cousas que dixo, non? Porque son, vimos aquí, no fondo, a explicar o proxecto, evidentemente, a despois responder a todas as dúbidas e preguntas que o público queira facer, mas vimos pedir a colaboración nese proxecto, non? Agora, distribuimos aí este folletinho, non? E, entón, xa ven aí un número de conta, e, portanto, xa me excusa a mí tamén de dar aí moitos detalles que era o que facía outras veces. E xa, xurxo, canta o ambiente, anima o público, ponga a tensión emotiva, e logo eu, o que fago nesta presentación, xa dar un número de conta, dicir como hai que ingresar, etc. Mas xa, xa non é necesario, porque xa o temos aquí neste folleto. Entón, eu, o que sí quero facer alguna referencia, tamén queria dicir sobre o folleto, non? Trouxemos, logo, moitos máis da xente. Se alguén, como dicía Xurxo, pois ten algún ámbito onde ve que pode haber un público receptor para isto, pois, en algún colexo, así que, onde se podan deixar, traemos moitos exemplares, pois, se alguén quere levar, para deixar, pois, en algún sitio onde poida transitar xente, ou onde poida haber xente que estea interesado o que poida participar deste proxecto, pois tamén lle agradeceríamos que os leve e que os distribúa ou polo menos os poña o alcance da xente. O noso proxecto visa dous objetivos inmediatos, non? A aparición dun diario digital por unha parte, na red, e por outro lado, o semanario en papel. O diario digital é económicamente moito máis factible, ten moito menos custo, mesmo para montar toda a infraestructura, etc. O grande reto é montar un semanario en papel. Non podemos negar que a necesidade de facermos algo neste sentido, o feito de que nos reunísemos este grupo promotor, deriva un pouco do fracaso dese proxecto que foi a nosa terra, non? Que por moitos fallos, por moitas circunstancias, pois, se botou abaixo. Entón, o semanario en papel é algo fundamental, creemos nós, para hoxe, pois, que a lingua galega teña presenza, pois, na información. É moi importante a rede, non? E, portanto, lógicamente, para o público novo, etc., pois, o diario digital é unha cuestión moi importante tamén. Mesmo no digital, xa hai algunhas outras ofertas presentes na rede e sabemos que hai algúns outros proxectos que están nacendo tamén nese sentido. O que non vemos por ninguna parte é que haxa un proxecto dun semanario. O galego hoxe prácticamente desapareceu da letra impresa en papel. Se non facemos nos agora este proxecto, se non o levamos adiante, pois posiblemente seja moi difícil despois poderlo facer. Portanto, este é o grande reto. E o que quero dizer é que o galego, a lingua galega, non se pode permitir hoxe estar á marxe da letra impresa. Se facemos un percorrido pola historia, sabemos que a letra impresa ou unha lingua que se escribe e que aparece aí na letra impresa, pois é unha lingua que ten un elemento de prestixio perante a sociedade. O galego foi unha lingua escrita na época medieval, cando tivemos cantidades de amigo, de amor, de descarga e amanecer. O galego foi unha lingua de grande prestixio naquela altura. Mesmo se chegou a converter na lingua lírica de toda a Península Ibérica e mesmo extrapeninsularmente algúns poetas de outras procedencias compuxeron algúns versos en galego. Mas logo veu ese grande período, longo período de silencio que foron os séculos escuros. O galego desapareceu da lingua escrita. Iso supuxo
una perda de prestigio enorme para a lingua galega que ainda hoxe estamos tentando subsanar, estamos intentando recuperar. 300 anos sen que unha lingua se escriba son moitos anos. Mesmo se facemos un percorrido pola historia das linguas e polos preconceptos lingüísticos establecidos tradicionalmente, vemos que moitas linguas foron descualificadas polo feito de non teren manifestación escrita. Ese criterio de que unha lingua se escriba ou non foi utilizado, dicimos que preconceptuosamente, para descualificar unha lingua. Ahora, isto non é unha lingua porque non ten textos escritos. Sabemos que iso é falso, non? Moitas linguas durante centos de anos non se escribiron, e son linguas tan dignas e tan válidas como as que máis. Mas o criterio estivo aí, e continua ainda a operar. Se o galego pode evitar pois, esa situación, pois, evidentemente debemos intentar facer. Dentro dese novo período dos séculos escuros, por exemplo, no século XVIII, en Galiza houve dous grandes ilustrados, dúas grandes mentes que eran as figuras tal vez máis destacadas do pensamento da altura en toda a Península Ibérica, non? Que eran o padre Feixó e o padre Sarmiento. Ben, o padre Feixó, no seu teatro crítico, fixo unha defensa, unha louvanza grande da lingua galega, da súa dignidade, etc. Decíase naquela altura, claro, que o galego era unha corrupción do castelán, non era máis que un castelán mal falado, etc. Foi o padre Feixó o que puxo toda a fundamentación científica para decir que o galego era unha lingua diferente do castelán, tan digna como o castelán, a lingua de que deriva común con o portugués, etc. Mas despois tivo réplicas a ese discurso que fixo sobre a lingua galega no seu teatro crítico e apareceu o ano seguinte pois, un volume publicado por un portugués, baixo pseudónimo, onde realmente discutía o padre Feixó a importancia da lingua galega e o argumento que utilizaba era dicir, como vai ser importante a lingua galega se non hai textos, se non se escribe. Se o propio Feixó escribe en defensa da lingua galega e faino en castelán, que é a lingua que está escrita, claro, o seu teatro crítico. Logo, saiu en defensa tamén do padre Feixó o padre Sarmiento, para dicir que o feito de que unha lingua non se escribise non quer dicir que nunca non se xa tinga igual, etc. É que se escribe nese momento, pai, que xa sin se escribira na Idade Media, o padre Sarmiento coñecía moi ben xa moitos dos textos medievais. Mas o argumento estaba aí. O galego tiña esa pexa pois, no século XVIII. Sabemos que no século XIX vemos o resurdimento, non? E aparecen, pois, algúns, comezan a aparecer textos en galego. Mas aínda no ano 1853, Juan Manuel Pintos, na Gaita Gallega, escribe ali uns versos que di se non se imprime en Galicia un triste libro en gallego, e catro farafulliñas segaban de non saberlo, etc. Mas logo acrecentaba, non tardará moito en estar a lingua impresa, etc. Xa, ainda a mediados do século XIX, onde non había textos impresos, salvo, xa digo, algún texto, algún folleto anecdótico. Non? E efectivamente, despois do libro de Xoán Manuel Pintos, escrito en galego, xa fundamentalmente, a Gaita Gallega, pois depois aparece Cantares Gallegos de Rosalía e por aí. Mas tamén, ainda nesa altura, non tiñamos gramáticas en galego. Outro criterio que se utiliza, preconceptuosamente, repito, para dicir se unha lingua é válida ou non, se unha lingua é importante ou non. Pois, efectivamente, as linguas do noso contorno xa tiñan gramáticas desde o século XVI, delas, fin do século XV xa, a gramática de Nebrixa, despois do século XVI, forma parte das demais. A primeira gramática galega aparece tamén por esta altura, a mediados do século XIX, esa gramática de Milás, de 1864, e logo, fundamentalmente, xa a gramática de Saco Arce, de 1868. Quer dizer, o galego comeza a gañar alguma presenza e algún prestixio porque se escribe tamén. Cantares gallegos, en toda a obra de Rosalía, logo de Curros, logo de Puntal, pois, dalle e recupera prestixio para a lingua galega. Por tanto, esa situación contribuiu a que a lingua pois, fose
recuperando alguna estima na propia sociedade. Mas ainda non apareceran naquela altura pois, publicacións en lingua galega. Xa existía prensa xornalística, digamos, desde principios do século XIX aquí en Galiza. Toda ela en castelán. Na segunda metade do século XIX xa comezan tamén publicacións en lingua galega, non? Temos aí, pois, o tío Marcos da Portela, o Galiciano, a tía Cartuxa, a Monteira, o vello do Pico Saco, que publicaban os irmáns de la Iglesia aquí na Coruña, e por aí, non? Por tanto, no século XIX, con tanta penuria que existía, que o galego tan postergado de todos os ámbitos, pois xa houve aí ese impulso para crear medios de comunicación escrita en lingua galega, non? E ben, non vou facer un percorrido, non? Mas, por dar algún detalle, en plena Guerra Civil, no ano 1937, en Barcelona, Castelao e Rafael Dieste crearon unha publicación periódica en lingua galega, que era Nova Galiza. E Mandiberna, unha gran dignidade, unha publicación, propiamente unha revista, era un xornal non diario, era quincenal, mas cunha grande categoría. Non? E Mandiberna en plena Guerra Civil. Se eles foron quen de ter unha publicación en galego publicada en Barcelona cando se estaba pasando aquela grande tragedia da guerra, pois como non imos ser nós quen de facelo agora? E logo, teño aquí unha cita, Valentín Paz Andrade, a quen este ano que van dedicar a retratar o ano de letras galegas, a quen non miremos moitas loupanzas e moitas manipulacións, tamén como fan con estas figuras. Valentín Paz Andrade dirixira un xornal nos anos 20 en Vigo que se titulaba Galicia, ¿no? Tiña un tinte galeguista, claro. E logo estivo participando no proxecto de facer un xornal en galego tamén xa na segunda, en fin, na segunda parte do século XX. Estaba lendo agora estes días a correspondencia de Xosé Neira Vilas e atopei unha carta de Valentín Paz Andrade da que estratei esta cita, que é moi curiosa. A carta era do 3 de setembro de 1977. Estamos na transición política, non? Estamos na época, en fin, da Constitución, e logo o Estatuto de Autonomía que vai vir, etc. E dille Valentín Paz Andrade, estou xa de primeiras implicado no proxecto posto en mandamento por Díaz Pardo para lanzar un novo xornal en Galiza. SIC, como se dice, en Galiza. Levaría este nome en lembranza do que eu dirixín do brazo de Castelao. Estamos aínda nos primeiros pasos dunha empresa que exixe un esforzo e un clima dificilmente conqueribles pola vontade do grupo fundador. Ben, pois eu quería acollerme tamén esta idea. Naquel tempo era difícil levar adiante unha idea colectiva como esta, só a través dun grupo fundador. Nós somos, chamámonos grupo promotor, como dicía Xurxo moi ben antes, somos 14 persoas. Nós sós non podemos facer. Nós o que facemos é lanzar a idea á sociedade e o que esperamos é que a sociedade pois, participe deste proxecto colectivo. Non? Se non o facemos entre todos, non será posible. Xa quería por último dicir que temos hoxe renovada pois, na rede, pois, propiamente temos agora unha páxina web, non? Que antes era un blog. Non? Nesa páxina web estamos pois, pondo pois, toda en fin, a información de que dispomos agora sobre o proxecto e tamén estamos reunindo algúns artigos, opinións de xente, etc. Eu entrei hoxe xa na nova páxina e vi ali unha cita que non me resistí tamén a copiar e traer aquí, non? Dunha persoa que o día 26, viu na rede de internet, viu o de Serpus Galiza, entrou ali, era o 26 de outubro de 2011, cando puxo un correo. E di así, bon día, veño de coñecer agora mesmo a vosa iniciativa
a través de un familiar. Non resido na Galiza neste momento. Teño-me emocionado tanto que acabo de mercar unha acción a chego xustificante bancario. Cando teña novo domicilio, hei de suscrever. Moitísimas grazas por me devolverdes a esperanza. Unha aperta, Mónica. Ben, pois, houve outros correos neste sentido. Este é un pouco o sentido que nos queremos transmitir. Esta é unha necesidade de todos e, por tanto, o que solicitamos é a colaboración de todos. Tamén para defendermos a nosa propia dignidade. Nos queremos tamén apelar o orgullo de persoas galegas que non podemos consentir que sexamos manipulados, que sexamos anulados. E aí tamén o título do proxecto empresarial que temos é Sermos Galiza, esa vontade de sermos, de existirmos realmente, porque sabemos que aquilo que non aparece nos papéis, como popularmente se di, non existe realmente. E hoxe, neste momento, pois prácticamente non queda nada de galego nos papéis, na letra e impresa na prensa. Non? Por tanto, é tamén unha forma de defendermos a nosa dignidade. Nese